a producirse esta interrupción. Agora mesmo a catedral aparece unha cuadrícula que podíamos ver ao principio. Cando as cousas se poñen a fallar, pois isto que pasa. Vemos esa lúa que é a Terra no cadro superior dereito. Agora mesmo a Praza do Obradoiro está totalmente a oscuras e non nos podemos explicar que é o que pasa. Está intentando os técnicos italianos solventar o problema, que debe ser a berenguela, a famosa berenguela da que facíamos referencia antes, a que está a facer estas trasnadas. Agora parece que queren volver a recuperar. Vamos ver se a terceira vai a vencida. Claro, a pena é que agora estamos vendo solamente as proxeccións de imaxes, estamos indo a música, pero claro, os fogos xa os lanzaron, e iso sí que é irrecuperable. Entón, a verdade é que perde un pouquiño de emoción e de interese o espectáculo así. A ver se pasan pronto o seguinte cadro e recuperamos a magnitude total do evento. Perdido. Seguimos con esa felicidade en cor laranxa. Sí, parece que este acto, quinto acto, está rematando perfectamente e imos escoitar os versos que dan paso ao seguinte. A fe. Grazas, meu señor Santiago. Os vosos pés me texa. Si queres tirarme a vida, podes máis, señor, tirar, porque morrerei contento nesta santa catedral. E o vello das brancas barbas caiu tendido no chan, pechouse os ollos verdes, verdes como a auga do mar. Este é un dos moitos milagres que Santiago Apóstol fai. Ben, pois dentro deste sexto acto, a fe acaba de prenderse tamén a empalizada. Non tamén vostedes, así
aseguraronnos que non botaría fume, que sería un lume sen fume, que non importaba onde viñera o vento, porque non iba a botar. Vamos a ver, algún sí que bota, que non é tanto como outros anos, pode ser, pero de momento o lume sen fume era un invento demasiado bonito para ser certo. Aí teñen vostedes o momento en que estoupa totalmente esta empalizada, esta fachada da catedral. Certamente vese con máis nitidez que en outras ocasións. Recíbese con aplausos este momento, digamos, culminante do espectáculo. Aplausos, de verdade, sincerándonos con os nosos telespectadores, quedamos un pouquinho descolocados, porque agora é cando ven o amor. A queima da empalizada debería vir ao final, pero agora ven o amor, benvido sexa. O mariñeiro é onde as amigas do mar levado. O mariñeiro é nores que tes a aza lixeira. O mariñeiro é ti será que canta soñado. O mariñeiro é. De novo versos de Álvaro Cunqueiro e a cor vermella, porque representan este intenso sentimento humano, o amor. Estoupa o vermello e con el estoupa o amor. Despois seguirá unha marea de cores que representarán a festa na que está inmersa estes días non só Santiago, senón Galicia inteira. Veremos flechas luminosas, imaxes unhas tras das outras que contan a historia dunha humanidade que cree no home. Tamén veremos imaxes dos momentos sobresaíntes da humanidade con imaxes de paz, amor e fe.